Esta tarde deuse o pistoletazo de saída a un novo roteiro na cidade, a Camiñadas con María Victoria Moreno, unha nova visita guiada por Pontevedra promovida pola Consellería de Normalización Lingüística e realizada pola escritora Fina Casal de Rei e a profesora da Universidade de Vigo, Ana Acuña. Xusto no momento que soubemos que María Victoria Moreno íase dedicar este ano, íase o Día das Letras Galegas, nos considerábamos que tiñamos que facer algo especial durante todo este ano por María Victoria Moreno, para amosar a súa figura, para relacionala como pontevedresa e galega que foi, por amor. Facer este roteiro, incorporalo ao catálogo de roteiros que temos no Servicio de Normalización Lingüística parecíanos fundamental. E facelo da man de persoas como Fina e máis como as Anas, considerábamos tamén algo que tiñamos que facer. Non tuvemos... Fina Casal de Rei sinalou esta mañá en rolda de prensa que grazas ao traballo de Ana Acuña puideron realizar un roteiro que lles quedou redondo, un roteiro que nos achega a pegada e a historia de María Victoria Moreno na cidade de Pontevedra. Pero logo Ana foi a que conseguiu facer que quedase algo como redondo. É dicir, Ana foi a que mesturou a propia vida en Pontevedra de María Victoria coa evolución de Pontevedra, o tempo que evolucionaba ela. Entón, iso creo que é moi importante neste roteiro, ir vendo como cambiou Campolongo, como foi os diferentes lugares, e tamén... Pro guía deste roteiro, Roberto Rivas, é unha tarefa complicada levar a cabo este traballo, xa que tivo a sorte de coñecer en vida a María Victoria Moreno, un feito que fai que impoña moito máis á hora de dirixir un evento destas características. O percorrido buscará dar a coñecer a autora homenaxeada o Día das Letras Galegas deste 2018 e a súa profunda vinculación coa lingua e coa cidade de Pontevedra. Realizarase calquera día da semana e terá un mínimo de 15 persoas e un máximo de 60. Pero a María Victoria coñecina, tuve a honra de compartir con ela o Salón do Libro da Homenaxe, e o máis difícil vai ser que moitos dos mestres que veñan ao roteiro coñeceron a María Victoria. Aos outros persoeiros non. A ela sí, e dar transmitido de cara aos alumnos e, sobre todo, co beneplácet dos mestres, que é o que tens que facer sempre, dar transmitido o que realmente significou María Victoria para Pontevedra, a súa defensa da cultura e do idioma, é unha tarefa que me dá un pouquiño de vértigo, dame un pouquiño de vértigo. A nova visita guiada súmase aos roteiros existentes de Xoán Manuel Pintos, o Padre Sarmiento, Castelao e un dos Bolechas. Este roteiro para mí